Satisfacción no seo do Goberno galego ante a sentenza emitida polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia o 16 de marzo, que desestima o recurso presentado polo Ministerio de Transición Ecolóxica en contra do Plan Xeral de Explotación Marisqueira aprobado pola Xunta para o trienio 2021-2023. O 16 de marzo de 2022 fíxose público o fallo do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que desestima o recurso interposto polo Estado para derogar a orde do 21 de decembro de 2020. A sentencia emitida supón unha enorme satisfacción para toda a Xunta de Galicia, porque ratifica un por un todos os argumentos defendidos dende Galicia neste procedimento xudicial iniciado de xeito inxustificado polo Goberno central contra o sector marisqueiro galego. Porque isto non foi unha discrepancia entre o Goberno central e o Goberno galego. Isto foi un ataque político do Goberno central contra o sector do mar de Galicia, porque a ningunha outra comunidade autónoma se lles exixiu este informe. Segundo Rosa Quintana, o fallo do Tribunal ven ratificar o escrupuloso cumprimento da lei por parte da Xunta no sistema de aprobación dos plans de explotación, que leva funcionando máis de 30 anos. O Goberno galego, como vostede decía, leva 30 anos tramitando e aprobando os plans de explotación marisqueira sin que hasta o pasado ano houbese problema algún, nin solicitude por parte de ningún dos gobernos, nin de ningún dos ministerios de ningún informe perceptivo ao respecto. Así, a Xunta cumpriu e cumpre estrictamente coa legislación e seguirá defendendo os intereses do sector fronte a un recurso que supuxo xugar co seu futuro. Animou os deputados de todos os grupos que integran o Parlamento a pedirlle ao Goberno central que non presente o recurso de casación, co que tan só dilataría aínda máis un procedimento que supuxo un ataque arbitrario e inxusto contra o sector marisqueiro de Galicia.